Sempre, bons días, agradeceros a vosa presencia hoxe aquí para esta roda de prensa onde o Bloque Nacionalista Galego vai a presentar a súa proposta de plan de mobilidade para o noso concello. Ben, estes 4 próximos anos vamos a ter que aprobar un plan de urbanismo, que, como sempre temos manifestado, ten que superar as seivas que temos actualmente no noso concello, que non son outras que a conexión entre os diferentes barrios, que non son outras tamén que a creación de zonas verdes, de facer unhas rúas moito máis anchas e de tratar de humanizar o noso concello. Creemos que este plan de urbanismo, que tenemos que facelo con a participación da sociedade, pero tamén coa participación, como non podía ser de outra maneira, dos promotores e constructores, das asociacións de veciños, etc., non debe deixar sin reflexar cal é a mobilidade que se produce no noso concello. Por lo tanto, creemos que o plan de urbanismo necesita tamén de estar acompañado de un plan de mobilidade para o noso concello, que diga como nos movemos dentro da realidade territorial de Narón, como nos movemos os naroneses e as naronesas. E tamén é fundamental que digamos cales son as infraestructuras viarias coas que contamos e como van a afectar tamén a ese plan de urbanismo. Non podemos olvidar que a autovía pasa polo concello de Narón, non podemos esquecernos tamén que a estrada que ven Ferrol-Vilalba tamén pasa polo noso concello, non podemos olvidar, por exemplo, tampouco, que temos dúas líneas férreas, unha é a de Renfe, de Ferrol cara a Coruña, que pasa pola Gándara, e outra a que temos a de Feve, que vai dende Ferrol por todo o norte da península. Creemos que hai que ter en conta todo isto, o que supón de ventaxas xa lle gustarían a outros moitos concellos de cidades de importancia que están nestes momentos solicitando ter un tren como o que temos nosotros, un metro lixeiro como o que temos nosotros, que realmente é férreo. Por tanto, temos que ter en conta todas estas temas. Ben, nosotros creemos que en estes momentos de crisis, aínda máis, por diferentes motivos, debemos de fomentar o uso do transporte público. Para nosotros é fundamental o uso do transporte público e creemos que o vehículo privado non debe ser o método de transporte máis utilizado. Temos que mellorar o tipo de servicio que prestamos e, por lo tanto, eso debería de redundar mellorando o tipo de servicio que prestamos e tamén facendo campañas divulgativas, fomentar o uso do tren, o uso do transporte público nos parece tamén unha cousa fundamental. Nesta comarca, como vemos aí uns datos que temos aí tamén, só o 12% da mobilidade na comarca de Ferrol, que están nos incluídos tamén, só o 12% é a través de transporte público. Nós o que pretendemos é, canto menos, deberíamos, en un plazo de tempo non moi lonxano, tratar de que isto prácticamente se igualara e chegáramos ao 50%, que son datos, por outro lado, que tamén vedes aí, que son unha das realidades máis baixas. Bueno, o transporte público, aí danse motivos por temas de saúde pública, de accesibilidade, creemos que xenera máis accidentes, pero tamén é máis contaminante e é moito máis costoso a utilización do transporte privado en contra do transporte público. Creo que en calquera outros países europeos se utiliza moito máis o transporte público. Ben, entón, por eso, nós o que defendemos que a mobilidade debe ser sostible e universal, por os motivos que eu viña comentando anteriormente, de que é un transporte moito máis barato, que ten que ser accesible a todo o mundo, que é máis respetuoso co medio ambiente e nestes momentos de crisis, volvo a repetirlo tamén, ten a súa importancia que tenemos un transporte moito máis barato. Ben, e con estes obxectivos, aí mencionamos tamén a necesidade dun plan de mobilidade, que sería que no plan de urbanismo ten que quedar reflexado
como vai a afectar a mobilidade no noso concello, ten que, por decirlo de maneira, condicionar o plan de urbanismo que fagamos, que moitas veces cando falamos, por exemplo, por un exemplo, o tema de Feve, que sempre o vimos como unha barreira, eu creo que Narón, precisamente, ten que tratar de desenrolarse ás dúas beiras desa vía do tren para conseguir aproveitar ao máximo ese servicio de transporte. Nós agora mesmo acabamos de vir dende Ferrol, dende a estación de Ferrol, ata aquí, ata o Alto do Castiñeiro, e foi unha viaxe que non superou 7 minutos, quer dizer, que é un transporte máis rápido, máis barato e máis eficaz. Con isto non pretendemos dicir que vai desaparecer o transporte privado, pero sí que temos que tratar de equipararlo. Se antes falábamos dun 12%, o lógico seríamos que nos marcáramos uns prazos para equiparar os dois. Ben, o plan de mobilidade vou ir dicindo máis ou menos cales son o que pretendemos fomentar. Ben, por un lado, como se ve aí, trataríase de aproveitar o sistema de accesibilidade rodada que proporcionan as novas vías de comunicación, como era a P9, a F11, con o xeito de atunar tráficos no centro urbano. É dicir, deberíamos de trasladar ao que é o tráfico máis importante, tratar de trasladarlo a esas vías, e aquela intercomunicación que dicía eu entre os barrios, dedicada máis a, por decirlo de maneira, a un tráfico interno, chamado de alguma maneira, que, como moi ben contempla aí, falase de completar a malla urbana. A malla urbana, a conexión entre os barrios, que hoxe en día en algúns barrios é inexistente ou incluso está inacabada, é fundamental que a completemos para ter ese tráfico que decía o interno. Bueno, por outro lado, temos que potenciar o carácter urbano de certas vías. Cando eu antes decía que teníamos que coller o que era a P9, a autovía, en fin, os diferentes ramais, temos que tamén convertir a Estrada de Castela nunha rúa urbana. Eu creo que iso é fundamental. Mellorar a accesibilidade aos equipamentos. Eu creo que ben sexa por tren, ben sexa por outro tipo de transporte público, autobús, etc., temos que conseguir que todas as dotacionais e todos os equipamentos que existen no noso concello que teñan a súa comunicación de transporte público. Eu aquí volvería a resaltar tamén o tema dos polígonos industriais, que eu creo que tamén é fundamental que os teñamos en conta. Ben, creo que temos que mellorar tamén os servicios de transporte en autobús, creo que temos que tratar de mellorar iso, creo que se poden facer proxectos e planes moito máis interesantes para que a xente conte con este tema. E tamén a potenciación de FEB. Creo que temos que conseguir conexionar tamén o que é o transporte por autobús como o transporte por FEB. Vemos como hoxe, e teño que lamentar, que a famosa tarxeta azul, que xa todos os usuarios a teñen desde fai 2 meses, aínda hoxe non é operativa por causa de que a Xunta de Galicia non suministra as máquinas, non acaba de pechar todo iso. Eu creo que é importante complementar, como ocurre en outras cidades, os diferentes sistemas de transporte. Ben, pois isto é máis ou menos as propostas do BNG para o tema de mobilidade, que nos creemos que é moi importante para o noso concello. Nada máis, non sei se tens alguna pregunta.